Estaba o acibro de garda na fraga, pasou o carballo e non lle dixo nada. Chegou o eucalipto a porta a petar, o acibro de garda non deixou pasar. Entrou o bidueiro e máis o salgueiro, tamén o cerquiño e o ameneiro. Chegou o eucalipto a porta a petar, o acibro de garda non deixou pasar. Pasou o pradairo seguido do freixo, tamén a velaira e o castiñeiro. Chegou